Boa tarde, benvidas, benvidos ao Auditorio da Casa de Cultura de Cee a esta xornada inaugural da 12ª edición do programa O Mes da Fundación que anualmente organiza a Fundación Fernando Blanco de Lema e que este ano conta coa colaboración da Deputación Provincial da Coruña, da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e da empresa SEAL. E deixarvos sin máis dilación, porque en definitiva foi o que viñechedes, co gran Kiko Cadaval. Moitas gracias. Eu creo que hoxe en día, gracias a internet, pode ver os vídeos de todo o mundo, de Cándido, de Manolo Gado, quero dicir, de SES, e xa... Ainda non escribimos eso. Bueno. Non, é que, claro, que... Teño aquí a urna. Esta é unha obra de Margarita Álvarez, que é da Serra de Ontes, e imita pois, a cerámica castrexa. Bien, Víctor, moitísimas gracias. E por iso pode ser relacionar cas urnas funerarias, pero lembrade que na restauración borbónica, a segunda, porque imos na terceira, non estamos aprendidos. Na segunda restauración borbónica botábase en potas. E de aí a famosa palabra cucharazo. Moi ben. Quitou todo, como se di, o suspense, porque son Kiko Cadaval. E son contador de historias, foi unha vocación que descubrí, practiquei desde a infancia, pero durante moito tempo non sabía que era iso. Un día que non demos preparado, tiñamos un ensayo, e non demos preparado un número, non fomos a ensaiarlo, tivemos que comer unha caldeirada, despois da caldeirada beber carajillos, despois dormir un pouco, cando o ensayo non se verificou. Entón os meus compañeiros cobardemente dixeron: sale ti aí ao escenario e diga que era carallada. Ese foi o meu comenzo contando historias dunha maneira xa escénica, con un público enjañado que viña ali pensando que iba a haber algo de teatro, algo de cabaret, algo de teatro político, algo. E saí eu botando a lingua a facer, que é unha actividade na que levo xa máis de 30 anos. É como podíamos dar outros 30 anos contando esa experiencia, pero iso non pode ser, porque vos tendes máis que facer. Aquí hai traballadores públicos que teñen que cumprir o seu horario, vamos a limitarnos un pouco. Mas Deus Todopoderoso non se conmoveu por aquela conversión en masa ao cristianismo. E o difunto continuou ali atravesado. Parecía que iba a chegar algo do día, que ao chegar a luz do sol barre eses espectros, esas visións nocturnas, fanse fume e desaparecen. Pero antes disso chegaron uns mariñeiros, os mariñeiros do barco Octeville, o mellor barco da Argora, o que máis sardiña traía para a terra, era todo un rol de mariñeiros bravos, valentes e destemidos. É un dos máis bravos de todos, e que acaba de verme aquí. Xa non estou en po teatro físico, esperad un pouco. Era que lle chamaban o Mascato. E foi o Mascato que falou. Dixo: que pasa aquí? E aquel coro rezador contestou: unha desgracia, porque nós, un home morto ali, un home morto, que vemos de facer? E dixo o Mascato: se está morto hai que enterrarlo. E se está vivo hai que darle unhas hostias. E deronlle unhas hostias. Porque aquilo que parecía un fenómeno extraordinario, sobrenatural e inexplicável ten unha explicación científica e positiva, eu mesmo diría que decepcionante, que eu podo dar en menos de 30 segundos. Teño récord en 22 segundos, pero antes facía que me cronometrase. Pero como o paso dos anos cada vez leva máis tempo, convértese nun cronómetro non da decadencia respiratoria e física. Queredes saber que pasou realmente aquela noite, aquela madrugada na encrucillada do Vilar?
Como valía eu para a televisión galega. Queredes saber os verdadeiros feitos que se verificaron aquela noite, cando estaba xa o resplandor da aurora a asomar polo lado del este, os de Vilagarcía xa tiñan luz en as hostias. Este é o que se chama unha... Podemos facer unha nota de rodape? Sí. Antes de contar o final da historia. Non, vamos o final da historia. É que o marmolista de carreira levaba unha lápida para o cementerio de Frios e ao chegar a encrucillada protellou xa o carro e a lápida foi pro chão. Mas xa estaba na xunta do día e dixo Héctor, joder, non vou ir agora a buscar outro carro, cando veña xa vai se moltar, xa verei mañán pola mañán, porque ademais que vai roubar unha lápida de 190 kilos pola noite marchou Pepe de Mosso, o irmán de meu pai, un chiño bastante aficionado, foron tomar os chiquitos a Frios e ao chegar ali dixo que sitio máis caralludo para botar unha soneca. Deitouse e deronlle unhas hostias. Queredes que nos vamos a ver? Esta historia conteina en Barcelona, pensando que foi en Barcelona, era Cataluña, vamos, en Cervera. Non era Cervera, era ao lado. Tárrega, en Tárrega, Lleida. Pensando que facía teatro e ao acabar dixo o profesor, tío, que estás facendo os contadores de historias que están agora de moda en Latinoamérica. Dixo, oye, eso foi 2 anos antes de que eu me pixase a contar historias. E o conto daquela durou 4 minutos e agora debemos tardose. Que pasou? Que lle fui metendo notas, explicacións, necesidades, incluso dixen alguna cousa que vos dixestes, a que dixo? Tan caralho. Aí que me pregunta por Urco, digo, eu non teño aí xurisdicción no Urco, non penso explicarlo. Entón, con estas cousas que provoca a curiosidade da xente, o conto vai engordando. Por exemplo, cando vos dixen, e agora unha pregunta retórica, queredes saber que pasou realmente aquela noite? Aquela madrugada na encrucillada do Vilar? Toda a xente normalmente di que sí, porque o público é amable. Entón, eu rifo e se dijo, é unha pregunta retórica. Pero un día estaba eu actuando nun sitio, con que tú era Cándido Pazón, e despois colleron o coche para actuar noutro sitio, que era máis novo que eu, esta forma para facer 2 actuacións no día. Levolle 15 días. De idade, cando veña el, vai ser da mesma idade que teño agora, veredes que eu conservado está. Vos preparado. Pois, amorosas, andaba a falar que é irmán de Manolito Fonfón. Manolito Fonfón, como o seu nome indica, é un personaxe marginal e criticado, porque era o maricón de Ribeira, non hai máis que un. Que cando miña me dixía, agora hai moito marica, na época de Franco non había tanto. E dixo, non contas aos casados? Os casados estaban con mulleres, dixo, xa, pero... E logo ti pensas que Manolito era o único. E con que, pois non facía, non tiña relacións, Manolito Fonfón, era un tío elegantísimo. Debemos de 2 anos. Tiña unha carretilla e facía o servicio das cousas que chegaban no autobús, que era medio pasaxeros, medio de carga, e levaba un saco, calquera cousa para as tendas, e tamén distribuía xelo, unhas barras de xelo así, que se facían na frinsa, e que se metían pola parte de arriba das neveiras, ese propio frío iba creando o ambiente interior. Sodes todo chavalada, non se acordades disso. El tiña ese negocio e poñía Transportes Manolo. E entón era un tipo que había licencia para meterse con él por a rúa. Iban por aí e salían dos bares. Como era o único maricón, todos os que lle subiaban non eran. Que cachonda estás, Manolo? E todos tiñan algo que decirle. Era moi amigo de miña nai. Dicía, que joda estás, cabrón? Que joda estás?
Alciero Berche. E tú non hai que non morreu, miña pobre. Tiña ese paseo extraordinario, sin pausas. E tú nai que morreu, non, miña pobre. Pero dixía, como isto hai que dixirlo, xa o diximos todo no lote. E un día iba para a misa e saleu un fotógrafo, Martínez, a facer ese deporte machote de meterse con marica. Que pasa, Manolo? Vas para a misa, non? Vas te confesar, vas con moito tempo. Sei que tes moitos pecados. E Manolo dixo, que estaba de domingo. Sí, Martínez, hai que cuidar pola salud da alma, que é o corpo que lle den polo cu. E non dixas máis Pepe de Mos, verdadeiramente foi Boria. E Boria era outro marginal, dijo, é moito máis fácil darle unha hostes a Boria que ao primo, que ten menos que me defenda. Boria era chipudo, era un home que tiña unha man seca e tiña unha deformidade no andar e tiña dificultades para conseguir traballo. Pero ele intentaba, a pesar de que Dios hizo mil maravillas, como lle gustaba decir cando tomaba chiquitos, que era unha maneira de blasfemar delicadísima, ele gustaba de ir ben presentable, eso que se di é de minco, hai que ir ben, non és por aí dando pena. Entón foi a de Josué, que era un xastre de longa tradición familiar, de origen xudea, era un xastre que lle funcionaba ben as dúas pernas, que daquela era raro, porque normalmente o oficio de xastre era para homes que non eran completos. Que dicía meu pai. Meu pai tiña esas cousas así, fachas, dicía. Non, claro, como non era un home completo, acabou de zapateiro. Se vai, entón, ti és completo. Ti non tes ninguna minusvalía. Como os cartos janos a túa muller, ti és un home completísimo. Para traballar non vales, pero no resto. Si contas as patas, como nos en pés, está completo. Pois Boria non traballaba en oficios propios de homes incompletos, traballaba na construcción, con grandes dificultades. E dixo que foi a de Josué porque quería un traxe. E Josué, que era un grande artista, conseguiu que, a pesar de que o modelo non era apolíneo ni canónico, foi facendo traxe de tal maneira que lle quedaba ben. Ese era o orgullo de Boria, de ir por aí ca súa pinta con un traxe ben cortado, que non se desequilibraba como as chaquetas herdadas, que daban todo así. Estamos acordando dun chiste, pero non me lo penso. Gustaba moito bañarse, pero o que non quería mostrar era as súas eivas e as súas deformidades. Entón iba a bañarse antes do día abrir. Madrugaba moito e ali deixaba o traxe na praia e metíase a bañarse. E antes de que aparecese ninguén máis, cada aparecía un mariñeiro, un pescador que iba para as pedras do Touro, pero iso a non me importaba. El salía, secábase e vestíase, pero unha vez que a noite anterior fora festa, e houber algúns que aguantaban, que eran estes grupos que hai un momento que sobreviven a base de alcohol, están como nunha nube, recoñeceron a Boria na agua, cando estaba casi amanecendo, dixeron facemos unha trastada, cousas de rapaces, aquelas crueldades, e colleron de atrás. Entón, Boria empezou a suplicar na agua, foi saindo ca súa chepa, ca súa perna revirada, dicindo, por favor, veña, que vos damos uns cartillos para ir deste marajo, veña, cara, os outros xa tiñan os cartos, que tiñan o traxe, e eles o que lles gustaba era a desesperación do monstro, que suplicaban pedindo o traxe, o que taparse, por favor, dicen, hemos de xudar, prometeu, dixo ao día seguinte, invitalos a unha caldeirada, levar non sei que, deixar pajo, pero era que lle devolvese, que lle desen a roupa, que fosen á casa con el, que vivía nun cabanote ali, de Fontevila por arriba, e que ali que lles daba os cartos, eles non lle facían falta os cartos, preferían o espectáculo do sufrimento humano.
Ahora está máis de moda, pero daquela víase mal disfrutar do sufrimiento humano. E entón, cando el veu que era inútil, estaba ali abrindo o día, patético, co seu calzón viejo no Atlético de Bilbao, vendo como aqueles fillos de puta se lles escapaban, lanzoulle a maldición final. Dixolle: ojo, hallamos que le ven! Moitas veces o conto vai cambiando porque a xente che di algo. Hai contos incluso que deixei de contar porque había persoas que se molestaban. Eu nunha época, nos anos 90, como estaba a Fera, gustábame sobre todo molestar, incomodar. Entón, as miñas eleccións, os meus comentarios iban por aí, agora interesa menos. E outras veces dabas a volta e ti sigues contando a mesma historia, porque ti contas a mesma historia porque queres un día contalo ben. Un día por fin contar o que ti queres contar. E vou ver aquí as proposicións que tendes. Aquí pregúntame sobre un tema que descoñezo absolutamente, que son os rapaces de hoxe en día. Eu, os rapaces de hoxe en día, o único que sei é que o que me contan a xente que convive moito con rapaces. Eu tuve unha oportunidade de relacionarme algo cos nenos por ser contador de historias, e moita xente no meu gremio pois ten historias para público infantil, pero eu que conseguín interesarles. En ese sentido, por mí, son igual os nenos dos anos 90, que igual por aquí, que os nenos da actualidade. Entón, o que sei é que todo o mundo se preocupa moito da dependencia dos dispositivos e de que os nenos tardan en conocer o mundo real porque botan moito tempo no virtual. Claro, despois non van valer para nada, pero eso non sei porque ainda non foi despois. Faltan uns 20 anos para saber se os nenos van valer para nada. Eu tampouco valo para moito. A min faise difícil criticar aos rapaces de agora, pero falando dos anos 90, eu vi sinais de alarma, non? É un detalle que a min, a verdade, preocupan máis os adultos que os rapaces. Vou dicir, porque eu estaba na rúa principal de Ribeira, antigua Florida Blanca, antigua Venecia, antigua General Franco, actual Rúa de Galicia. Isto é unha historia de un país, como foron mudados os nomes das rúas, sabemos como. Isto pasou en Ourense, unha vez que eu iba á Diputación, cheguei en tren, baixei, pasei a Ponte Medieval, que chaman Romana, e eu pensaba que se seguía por ali, iba á Diputación, por uns papeleos da compañía de teatro. E entón preguntei a un señor: mira, a Rúa do Progreso? Eu era para confirmar que era na que estaba. E dixo o señor: non, Rúa del Progreso, calle del Rúa del Progreso. Pois non sei onde está. Digo: sí, dixeronme que cerca do campo da feira, onde está a Diputación. Ah, sí, é verdad que ahora le llaman así. Antiguamente General Franco. Pero aquel señor que era tan bello, tuve que dicirle: no, señor, antiguamente General Franco, e máis antiguamente Rúa do Progreso. Porque cando crearon esta rúa en Ourense, señor, había unha confianza no futuro e esperábase que viña uns tempos deliciosos donde toda a modernidade iba a chegar a Ourense, e despois chegou el General Franco e fixeron ben, porque se ocupou de que o progreso se suspendese, entón que mellor sitio que ocupar o sitio na plaza. Estaba en unha rúa de Galicia, de Ribeira, que máis ben é a do Forno de Charlín, que era o nome auténtico que debía ter. Entón pasou unha muller de Giño con ese acento de fin do mundo tan particular, esos acentos que teñen os de Corruedas, de Giño, os de San Vicente do Mar, de Aldán. Parece que xa les acaba o país. Vos sabedes que están en estados de fin do mundo. E falaba a súa crianza e falaba en castellano.
notábase no castellano que falaba que tiña un caldo de cultivo dun jalejo riquísimo e sabroso, pero falaba en castellano. Cruzándose con ela, pasou unha muller árabe, que a súa crianza, e falaba en árabe. E para mí ese é o resumo do que nos está pasando, da que os nenos non teñen a máis mínima culpa. Nos anos 90, unha vez unha amiga miña que é moi meniñeira coñeceu a unha nena de 5 anos, estuve facendo festas, esta meniña tal, non sei que, e a meniña estaba así, sorrindo, mirando para ela, e ela seguía facendo festas, tía que che gusta xogar, non sei que, e dixo, habla como Shin-chan. Entón, o entorno dos meniños conseguiron que para o entorno, os pais, os avós, conseguiron que para aqueles nenos a lingua do seu pai fose un idioma estranxeiro. É o máis que teño que decir desto. Sentíanse as cadeas que arrastran os difuntos, clan, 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 e xa se dou conta, só faltaba un indicio, o terceiro indicio que é o berro seco dos espectros que están padecendo no outro mundo. E nesto combinouse vento frío, cadeas, clan, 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 clan. E xa colleu o pau da velaira bendecido en San Ramón de Bealo e fixo o círculo de Salomón que che protexe de todo. Nos anos 90 chegaron o videoxogo que había hiperespacio e que estabas como noutra dimensión. E entón estaba preparado para ver pasar a Santa Compaña, a procesión dos mortos, e o que veu pasar dentro dos seus ollos foi unha bicicleta. Sin ciclista aparente. Clan, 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 que se perdeu por ali e dixo, caralho, Santa Compaña en bicicleta. E seguían manifestándose os tres indicios, o aire cada vez máis frío, clan, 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 ou así máis barullo, non? Se veu que era bicicleta, polos pedrolos, todo en Palmeira, por ali, como era un home valente, non me lo presentei, pero era arrieiro, que non lle tiña medo a nada, hasta como salí, meteuse na penumbra, veu o sufrimento daquele home que se vía que era un difunto que estaba a penar no outro mundo, e dixolle, que requires? E o espectro estendeu así a man, crispada, e cando conseguía falar, dixo, dame unha man que me acabo de meter unha hostia que me dá. Claro, isto parece un fenómeno sobrenatural, é unha explicación científica e positiva. Había un tendedeiro de roupa, iba a vir a noite máis fresca, iba a chover, cambiaba o vento, a muller sacou a roupa dali, o ciclista viña, a cola estaba a todo o seu pescozo, fosse de bicicleta, meteuse, según as súas propias declaracións, unha hostia criminal, e provocou o religioso terror. Pois é unha vez, volvendo á pregunta de Froilán, e contando isto, ocurriuse unha nota de rodapé, dicindo, que parecido ten isto co caso do pretendente á coroa de España e de Francia, Alfonso de Borbón d'Ampierre. Este sabedes de que familia é, non? Nótase no apelido. E o tipo quería, bueno, o tipo era moi inxenuo, quería ser rei en vez de Juan Carlos. Como moito, este tío casi non tiña pistoleiros ao seu mano, nin banqueiros subvencionados. Tiña algúns falangistas e un par de pirados franceses, porque tamén era aspirante ao trono de Francia cando estaba Mitterrand, que iba a deixar de Mitterrand fundar a monarquía ali por o carallo. Bueno, pois este tío, como non tiña máis actividades que as deportivas, que é o traballo propio dun aristócrata, chegou ao Comité Olímpico Internacional. Entón, andaban reunións en todo o mundo, pois, dándolle as actividades que son propias deste tipo de institucións e desta clase social decadente. E un día estaba en Beaver Creek, que quer dicir a ribeira do Castor, mira que bonito, o regato do Castor, en Colorado, que aspiraban
a ter os Xogos Olímpicos de Inverno, e había uns campeonatos, estaban preparados todos para o campeonato do mundo, o Comité Olímpico Internacional estuvera ali estudiando todo o asunto do principio do día para facer os Xogos Olímpicos. Eu non me meto no que se mete cada un. Afonso de Borbón estaba ali, e como era un Borbón, dixo, esquío de puta madre. E pola noite, entón, dejando de esquiar, prepararon os emigrantes portugueses a pista para empezar ao día seguinte o slalom especial. Dixo, Iriarma me baixou, e cando iba a uns 90 km por hora, un cable destes que din meta, que estaba tenso baixo porque iban a reparalo, a altura da jorxa dun aristócrata de mediana estatura, que é pouco superior a normal, limpoulle a cabeza. Dijo tan limpamente que continuou esquiando, sen darse conta, como non usaba moito, pois continuou e iba xeringando no sístolo e diástolo, poniendo a pista perdido de sangre azul. Isto moita xente entendió como unha sátira contra os aristócratas. Pero eu sempre defendí, pois, o símbolo daquela noite en Beaver Creek de Alfonso de Borbón Dampierre, que era neto político de Franco, que é o canete de Franco. Esta parte non nos interesa. Pero eu esta noite aquí, en moitas outras noites, seguí unha tradición familiar que é de contar historias, intentando entreter, agradar e sorprender a quen escolta. E aquela noite en Beaver Creek, Alfonso de Borbón tamén seguiu unha tradición familiar da familia, que é morrer que a cabeza separada do corpo. Acabarse o tempo. Estuve defendendo o número 3 como mecanismo para contar unha historia. Ben, que sempre me fai falta 3 partes. Pero o conto que máis me gusta a min de todos os que sobren no mundo é de outra cultura, dunha cultura que nos din que é completamente distinta da nosa, que é a cultura árabe, por lo tanto o conto debe ser persa, que nos separan artificialmente os povos, lembrando a unha parte da cultura árabe que está sendo sometida ao maior crime que se pode cometer, que son os crimes contra a humanidade e contra a infancia. Vou contar un conto maravilloso da súa tradición, que non ten 3 partes, ten 2. Os contos empezan dunha maneira e acaban de outra. A máis famosa que coñecemos é unha que había unha vez e acaba en Colorín Colorado. Ou os de Cabo Verde que din "Historia, historia!", di o contador, e o público responde "Presente do seu, amén". Rematan dicindo "Bendito e louvado", o conto está contado. Pois os musulmáns comenzan invocando a autoridade de Deus e dos sabios antigos. Este conto di así: "Contan os sabios antigos, mais só Deus é o que sabe, Deus, o Todopoderoso, o que nunca dorme, que viviu hai pouco tempo na famosa cidade del Cairo un home que se chamaba Yusuf el Magrebí, que no latín noso dice Suso o Mouro, pero en árabe dice Yusuf el Magrebí. Este era filho dos pais moi ricos e viveu sempre con toda abundancia, e el pensou que toda a riqueza que tiña sería incapaz de gastala ele ainda que tivese 3 vidas. E cando quedou orfo e herdou todos aqueles palacios, casas, campos, valores do Estado, el convidaba, facía moitas festas e tivo miles de amigos, moitos máis amigos que Roberto Carlos. Entón, Roberto Carlos non sei como se ligara, pero tens que perdoarme. Entón, todo aquel diñeiro desapareceu, tivo que vender casas, palacios, vender os barcos que subían e baixaban o Nilo, vender os barcos que salían de Alexandría, e ao final
só lle quedaba unha casoupiña, unha casiña que había á beira do río Nilo, unha casa pequena de jardián, que tiña un pequeno quintal, unha hortiña, con unha figueira, unha fonte e un reloxo de sol. E foi tan pobre que tivo que poñerse a traballar. Iba a traballar ao mercado de Mandoleiro, levando grandes pesos na descarga, para entendernos, e voltaba a aquela casa sempre esgotado, sin forzas para nada. E unha tarde, despois de traballar, e cansadísimo, deitouse debaixo da figueira que tiña na hortiña e soñou. E no seu soño sentiu unha voz que lle decía: que faz a dormir aquí na famosa cidade do Cairo, cando o teu tesouro está che esperando na famosa cidade de Isfahan, na Persia? Desperta, colle o pouco que tes, pide diñeiro ao poucos amigos que che quedan e vai alá, porque alá toparás a túa fortuna. El despertou e fixolle caso a voz, conseguiu diñeiro e dispuxose a atravesar aquela viaxe penosa sen ter medo ás animarias do deserto, nin aos bandidos, nin ao vento do Simún. E cando chegou a Isfahan, era de novo un home pobre e ademais doente, e arrastrou o seu corpo ao pé da grande mesquita de Isfahan, que era onde se deitaban os estranxeiros pobres, e ali dormeu. Dormeu e non soñou. E quixo Alá Todopoderoso que aquela noite roubaran na casa dun home moi rico que vivía ao lado da mesquita. Cando os ladróns se foron, prudentemente, os criados esperaron para dar a voz de alarma: ladróns, ladróns! E prenderon os fachos: ladróns, ladróns! E viñeron os vixiantes nocturnos, a policía, que se comportou como a policía en todo o tempo e en todo o país. Colleu como principais sospeitosos os estranxeiros pobres. E levounos á presencia do xuiz. No medio da noite, un xuiz, un caído, que tiña moi mal despertar. Era un tío, polo día ainda non frasinaba moitas sentencias de morte, pero pola noite tiña un mal despertar. Entón empezaron a vir en fila todos aqueles inmigrantes e dixen: tú, ti, esforzado, ti, catijazos, ti, tirado polos pulgares, ti, polos pés, e así. E ia Yusuf ali para o seu destino, e chegou diante do xuiz, e o xuiz estaba amarjado, mal despertado, estaba, e iso tiña problemas con a válvula cardíaca. E dixo: di o teu nome e a túa nación e que viñestes facer a Isfahan. E dixo: o meu nome é Yusuf, el Magrebi, e son da famosa cidade de El Cairo. E vim a Isfahan porque no meu sono unha voz dixo que aquí atoparía a miña fortuna, o meu tesouro. Pero xa estou a ver que o único que vou atopar é a cadea, a tortura, e se cadra a morte. E o xuiz despertou. Despois de ter asinado unhas 20 e tantas condenas en estado de case dormido, despertou e compadeceuse daquele home, riuse: pero ti és deses inocentes que ainda hoxe acreditan nas voces que nos falan dos sonhos. Cantas veces, vou che decir, soñei eu con unha casa ao lado dun grande río, con un quintal pequeno, con unha figueira, unha fonte, un reloxo de sol, e que cavando debaixo da figueira había un tesouro. E ti pensas que alguna vez perdí nin un minuto do meu tempo por saber onde era ese sitio ou por viaxar buscando un lugar deses polo mundo? Mira, toma estas moedas e vaite. E non volvas a poñer o pé en Isfahan, porque daquela non serei tan clemente e cortareiche a cabeza. Yusuf recolleu as moedas do xuiz, volveu a atravesar o deserto sen ter medo ás animarias, nin aos bandidos, nin ao vento do Simún, e chegou á súa casa, a modesta casa ao pé do Nilo, unha casa que ele recoñecera no soño do xuiz, e foi ao quintal, cavou debaixo da figueira e atopou un tesouro. Isto contano os sabios antigos, mas só Alá é o que sabe. Alá, o que nunca dorme, o Todopoderoso, o que reparte os premios e os castigos.